Boa tarde a todos. É para min todo un honor e un prazer presentarlles esta tarde ao historiador Xavier Castro Pérez. Ao longo da súa exitosa e dilatada carreira no tempo, Xavier Castro desempeñou numerosas facetas. En primeiro lugar, como profesor, impartiu docencia na Universidade de Rennes, na Escola de Altos Estudios en Ciencias Sociais de París e tamén foi catedrático de Historia Contemporánea na Universidade de Santiago de Compostela. Así mesmo, compaxinou esta laboura docente con outras, como, por exemplo, a promoción e difusión da cultura e da historia galegas, sendo, por exemplo, membro do Comité Científico da Fundación Dieta Atlántica, subdirector da revista Grial, promovendo xunto a Jesús de Juana López dende o ano 1983 as Xornadas de Historia de Galicia, colaborando dende hai uns anos cunha columna semanal no Diario de Pontevedra, por a que probablemente moitos de vos o coñeceredes, titulada Tal como éramos, na que elabora artigos sobre historia social de España e de Galicia, e actualmente tamén é membro da Academia de Gastronomía Galega. Por último, con respecto á súa actividade investigadora, cómpre salientar que, despois dunha etapa inicial dedicada ao estudo do nacionalismo galego durante a etapa republicana, durante a Segunda República, e outros temas de historia de Galicia, como, por exemplo, a emigración, dende finais dos 90 orientou a súa actividade investigadora cara ao estudo da historia social de Galicia, centrándose en aspectos como a alimentación, o viño ou a historia da vida cotiá na estera dos mellores historiadores dese enfoque, como, por exemplo, Michel Bovell, George Duby, Natalie Simon Davis ou Carlo Ginzburg. Ben, neste eido, cómpre salientar as seguintes publicacións: A lume manso, estudos sobre historia social da alimentación; Servir era o pan do demo, historia da vida cotiá en Galicia durante os séculos XIX e XX, polo que recibiu no ano 2007 o Premio de Investigación Xesús Ferro Couselo; A mesa e os manteis, historia da alimentación en Galicia, que tamén foi premio, recibiu o Premio Gourmand World Awards no ano 2010; A rosa do viño, a cultura do viño en Galicia; Cociñeiras con talento, mulleres e gastronomía en Galicia; Ben mantidos, historia cultural da gastronomía galega, ou a súa última publicación titulada Os grandes viños galegos. Ben, en todas estas publicacións, Xavier Castro trata temas como, por exemplo, a cuestión de Galicia como unha rexión marcada pola fame, un atraso económico e a pobreza de xeito secular, tópico que cuestiona abertamente. Tamén toca temas como, por exemplo, a invisibilización das mulleres no discurso historiográfico oficial e tamén no discurso gastronómico oficial, temas como os cambios no tipo de alimentos que consumimos, o xeito en que os preparamos, no paso das sociedades tradicionais ás sociedades modernas, os cambios nas normas e nos rituais que presiden a mesa, tamén no paso das sociedades tradicionais ás sociedades modernas, ou temas como, por exemplo, a existencia dunha gastronomía galega típica que, como bo historiador, pois considera unha construción colectiva, unha construción social, e o papel desta gastronomía típica na formación dunha identidade galega. Sen máis preámbulos, voulle ceder a palabra a Xavier Castro para que esta tarde nos ilustre sobre as novas perspectivas sobre a sociedade, a alimentación e a historia das mulleres en Galicia. Moitas gracias. Moi boas tardes a todas e a todos. Gracias pola presentación, meu directo alumno, exalumno. Vamos a falar destes temas, a ver se conseguimos... Escoitaseme ben?
a ver se conseguimos facelo dun xeito agradable, ameno, enjundioso, non sei como se dice en galego, enjundioso, con insulla, enxulloso, con xeito e con contido. Bueno, un par de titulares para comenzar así periodísticamente. A sociedade galega, a historia de Galicia, que se fixo tremando de frío, eu por eso ando sempre con bufanda, como me recordaba por presentador que daba as miñas clases con bufanda frecuentemente. A historia de fixo tremando de frío e a sociedade galega, o país, non foi tan atrasado, terceiromundista, subdesenvolto, precario, como nos contaron. Hai, polo tanto, unha nova versión, unha nova xeito de entender a nosa historia colectiva. É dicir, o titular podía ser non pasamos tanta fame. Ou, como Diego eu no libro, estivemos relativamente ben mantidos. Relativamente. Outro titular podía ser que, sobre a historia das mulleres, no que falo no libro sobre cociñeiras con talento, falo non só de cociñeiras, de todas as mulleres que eran as que cociñaban. Os homens en Galicia nunca lles interesou cociñar. Por iso non houve sociedades gastronómicas en Galicia. E digo que as mulleres galegas, as mulleres foron as que crearon a gastronomía galega. O lacón con grelos, o polvo a feira, todos os pratos enxebres máis xenuínos e sugestivos que triunfaron en toda España, pois foron invención da creatividade de mulleres. Por lo tanto, a gastronomía galega fíxose, o titular, en femenino en Galicia. E en casi todas partes, por certo. Pero, bueno, aquí é obvio. E de eso falo en Cociñeiras con talento. Bueno, entón, vou ir desenvolvendo unha serie de aspectos. Como hai un debate amplo, confío en que se me quedan no tinteiro algunhas cousas que se van quedar, xa sei eu, pois poderei nas desenvolver no coloquio ao fío das preguntas que me fagades. Bueno, un tema importante da sociedade galega é o tema da terra. Galicia era moi rural ata hai poucos anos, de que Antón Bamonde, o ensayista Bamonde, nos di que tampouco era tan rural, e sobre todo nos últimos 50 anos o peso das cidades é decisivo e realmente todas as ideoloxías e iniciativas relevantes van dende as cidades ao campo. Mesmo o agrarismo, ese movimento a prol do campo e contra os foros e caciques, pois este foi un movimento, unha ideoloxía que se lanzou dende as cidades por parte dos socialistas, anarquistas, católicos, etc. Así que o campo estaba satelizado, subordinado a intereses urbanos, a pesar de que o campo demográficamente e territorialmente era infinitamente máis denso e vigoroso. As cidades foron decisivas, pero o campo era, a xente vivía no campo, vivía a expensas do campo, e o mundo rural era decisivo, verdad? Bueno, en relación con eso está a propiedade da terra, o tema da propiedade da terra, da que fala Ramón Villares, por exemplo, nun libro antigo xa, e o tema dos foros, os foros. Bueno, como ben sabedes, os foros son, chamase un sistema cuasi anfitéutico, palabra rara, que significa case que a perpetuidade. Bueno, polo cal, un propietario cede o dominio útil da terra, por habitar a terra, a cambio de que se pague uns cantos ferrados de cereal, por exemplo, ou de viño. Ese é o foro. Pero, bueno, en principio, eso duraba 100 anos, 30, se decía 3 vidas de reis, máis 30 anos máis, alrededor de 100 anos, e herdabas. Tal xeito que estamos aquí, seguro que temos, seguramente, vínculos co rural, nós personalmente, ou familiares nosos, e vemos herdando ou vivindo do campo e do mundo rural e nese ronsel, esa estela rural, dende hai centos de anos. Nos somos o último eslabón da cadea da que nos fala o poeta Ángel González, remontándose ao longo de séculos e séculos, que dá vértigo pensalo. E aí chegamos ata a máis remota antigüedade, xeración tras xeración.
había pouca mobilidade, ademais. Aquí estábamos pois moi fixos no territorio. E o foro foi o decisivo. Era un sistema de explotación. Mais ou menos o 30% do que producía un labrego dáballo o señor. O señor que podía ser leigo ou eclesiástico. E iso era o que chupaba, 30% máis ou menos, non arriba ou abaixo. É bastante, porque logo estaban outros impostos e outros gravames. A Igrexa cobraba o desmo de todo o que se producía. Cando se introducen as patacas, xa no século XVIII, pero no XIX se difunden máis, e cando os cachelos empezan a ser populares en Galicia, que é na segunda parte do século XIX, cando, sobre todo, o xeral Prim, na época do sexenio revolucionario, quita o gravame, quita o carácter de monopolio que tiña o sal, do mesmo xeito que o tabaco. Era monopolio do Estado. Porque a monarquía dos Austrias e Borbóns despois, para financiarse, decidiu gravar aquilo que daba máis cartos. E o tabaco, cando se empezou a difundir, daba, e o sal era imprescindible, verdad? O salario, ven dai, o básico. E na época do sexenio revolucionario, a partir dos 1868, nos 70 e tantos, o xeral Prim foi o que dixo, se acabou o monopolio. A partir dese momento, o sal podíase vender libremente. E isto o abaratou e o acercou a xente. Para salgar o porco ou salgar os cachelos, pois non había que ir a unha instalación concreta, unha especie de estanco do sal, que estaba lonxe, e que encarecía o sal, para que o rei tivera bons impostos para a súa vida de luxo. E unha vez que se pudieron salgar os cachelos, sabían mellor. E entón popularizáronse máis, porque como sabedes moitos de vos, pois os cachelos eran os patacas, en principio, cando chegan de América, chegan variedades, chegan máis de 100 variedades. O que coñecemos hoxe é o froito dunha selección. As primeiras que chegaban tiñan un certo amargor, non eran tan boas, tan sabrosas, e, ademais, é un froito infernal, a pataca, terrosa, que está no... Hai na xerarquía de valores dietéticos tradicional o elevado, por exemplo, as froitas ou as aves máis elevadas, se consideraba que eran máis exquisitas. En cambio, os alimentos máis pertos da terra, os subterráneos, eran os máis despreciables. E a pataca está enterrada e ten ese aspecto tan pouco agradable. E iso fixo que a xente tardara bastante en animarse a comelo. Axudou a fame bastante, que houbera patacas. Pero cando se salgaron, estaban moito máis ricos as patacas. E entón, iso axudou moito a difundilas. Ben, o conto foi que cando se introducen as patacas, a Igrexa tamén quería cobrar o desmo. E os paisanos decían, isto non estaba no contrato. Xa co millo era un lío no século XVII, porque todo o anterior, a Igrexa dixo, aquí todo grabado, o 10º para a Igrexa. E entón chega o millo no XVII, e os paisanos dicen, bueno, señor, tal, isto non estaba aquí e tal. Intentaron escaquear, lóxicamente, pero obrigaron-nos, pidieron que apechar co desmo. O mesmo volveu a pasar coas patacas, e tamén acabaron perdendo a batalla os paisanos pagando o desmo das patacas e de todo canto había. Bueno, entón o foro non era o único imposto, o último gravame da terra, había un mogollón deles, e a vida da xente era moi xustiña, verdad? Moi de supervivencia, toda a vida, de penuria. Aquí non hai unha certa abundancia ata a sociedade de consumo. A sociedade galega, antes dos anos 60, non é unha sociedade de consumo, é unha sociedade precaria, como era casi todas, de Europa. Non éramos tan distintos, nin pasamos moita máis fame que os irlandeses, que os daneses ou que os alemáns, que migraron masivamente a América, por exemplo. Bueno, por lo tanto, os foros eran un gravame, como digo, aparte de outros. Otero Pedrallo, por exemplo, fala deles, que tamén cobraba algún foro que outro, decía que non era tan opresivo o sistema foral galego, tan importante, non? Era o que mobilizou máis a xente en Galicia, o antiforismo contra os foros. Non era tan grave, decía Otero Pedrallo e máis xente, porque, bueno, era un contrato a longo prazo,
e non tan oneroso como os contratos a curto prazo. Ben os sabedes os que pagades alugueres de vivenda, que se vos poden subir e disparar os precios dun ano para outro. Pois os alugueres da terra, do gando, tamén pasaba algo parecido, por exemplo, en Aragón ou noutras partes de España, onde os contratos agrarios eran a curto prazo. O foro, en cambio, era moi a longo prazo. Chegaron hasta o século XX, os foros, os que non se redimiron, pagando aproximadamente o equivalente a 3 ou 4 anos de pagamento de foro, ou a veces 6 anos, dependía. Bueno, Otero decía que eso, como era a longo prazo, pois permitían que se o labrego espabilaba e incrementaba a productividade da terra, por exemplo, con rotacións máis complexas, que se fixo, non? Ou con adubos, con abonos, produce máis a terra, ou mercando algunha leira que outra para completar. En fin, todo isto, do policultivo, de supervivencia. Pois que, con esa mellora da produción, da productividade, pois o pago do foro, que non variaba, non se actualizaba, pois pagaban o mesmo producindo máis, quedaban cun remanente maior. O foro permitía isto. E se pagaban en cartos, en diñeiro, en reales de vellón, pois, ou pesetas despois, pois coa inflación, que é un movimento diacrónico, un movimento que multisecular, os precios van subindo sin parar, como ve, e a veces dispáranse. Esa inflación multisecular fai que o que se paga de foro, porque o primeiro se refire a pago en especie. Cando pagaba, tiña que pagar pois, tantos carros de millo, ou tantas arrobas, ou tal, de viño, o que fora, pois a produción facía que o pago en especie melloraba. Pero se pagaba en cartos, como digo, pois coa inflación pagaban efectivamente menos, en cartos reales. E entón, por conseguinte, cando chegamos ao século XIX e XX, pois xa non era tan terrible o foro. Pero, bueno, Otero non entra tanto noutra serie de aspectos que ten o foro, que son moi de antigo réxime, de sociedade señorial, como Laudemio, por exemplo, ou como a Luctuosa. É dicir, unha serie de complementos que resultaban verdadeiramente denigrantes. Por exemplo, a Luctuosa era que cando morría o cabeza de familia, o labrego da casa, o Petrucio, cando morría, a familia tiña que indemnizar ao señor coa mellor animal de 4 patas que tivera. Unha ovella, unha cabra, unha vaca. Porque se supoña que o señor salía perdendo con que un servidor, un servo, un vasalo, un pagador de foro, que desaparecera. E a familia indemnizaba. Isto era tremendo, verdad? A Luctuosa. Era un anexo frecuente nos contratos de foro. Bueno, por eso hai tal cabreo a fins do XIX e comezos do XX contra os foros. Mais que pola razón económica estricta por estes complementos ou engadidos que tiña o contrato foral. Bueno, hai que decir tamén que a Igrexa tiña cantidad de foros, porque tiña cantidad de terras. A Igrexa. O clero, en xeral, tiña unha dieta moi privilexiada, comían bastante mellor. Os curas párrocos pois estaban así gordiños, o Pardo Bazán sempre os dibuxa así, como en bon point, que os franceses, bueno, están satisfeitos, se les ve así, non hai un cura delgado, é moi raro. Algún seminarista místico como que aparece en unha das obras de Pardo Bazán, verdad? En Los Pazos de Ulloa, seminaría, desgadiño, pero todos os demais, os cura párroco dali, de Boán, pois era un señor, un crego, pois ben mantido, ben mantido. E nos mosteiros, ainda que teñen os mosteiros galegos son importantísimos, non hai máis que ver que edificios teñen, verdad? E iso é a expresión do excedente económico, como cantidad de cartos e de millo, de cereal, de viño, de filloas, porque tamén había que pagar filloas, eran para os frades, os cistercienses e os outros. E a súa dieta era moi privilexiada e os regulamentos que tiña as ordes religiosas, bastante austeros, normalmente se incumplían alegremente. E entón estaban moi ben mantidos e ben comidos, e en xeral a Igrexa, o clero regular, os monxes e frades, detentaba a maior parte da terra en Galicia. Nos enseñan os medievalistas esta historia. E seguiu sendo así durante moito tempo, de que a terra dependía dos curas e dos frades, da Igrexa Católica en conxunto.
E esta terra non explotaban directamente, o que facían cedela en fora aos paixanos, a cambio de, como dixo. Bueno, a Igrexa sempre foi así poderosísima, terratenente, ainda que non tivera latifundios, era latifundista, en sentido de terras extensas, porque non había en Galicia latifundios. Pero sumadas un souto por aquí, unha leira por alá e un coto por outro lado, sí que eran unhas propiedades amplísimas, sumadas todas. Entón, os donos eran terratenientes, ainda que non houbera latifundios. Esa era a Galicia. E, bueno, do mesmo xeito que ainda hoxe a Igrexa é a primeira inmobiliaria de España, a que máis edificios ten hoxe en día, non hai ninguna comparable, e máis dende que Aznar concedeu a inmatriculación de inmobles libremente. Podían matricular a Mezquita de Córdoba, por exemplo, ou un teleclub da Estrada, que foi feito polos veciños e polo Estado, e a Igrexa apunta como de Igrexa Católica. E, bueno, inmatricularon la tira de cousas e non pagan IVA por todos os edificios que teñen e que están dedicados. Os de culto son unha cousa, pero logo están os que teñen dedicados a residencias, a hostelería, a restaurantes, a residencias universitarias, de todo teñen. E tampouco queren pagar IVA por todo isto. Entón, claro, os beneficios son inxentes. E o goberno que intentou que pagaran IVA por estes conceptos non de templos de culto, se negaron e lograron que o goberno actual se arrugara e non lles cobra o IBE actualmente. Tampouco. Bueno, se acaso despois comentamos isto un pouco. Mesmo o gran xefe da clerecía en España, Rouco Varela, durante moitos anos, cando deixou Palacios, obispos viven en Pazos, deixou o Pazo de Madrid, cerca da Catedral de Almudena, pois se instalou nun apartamentito de nada, moi modestito el, de 370 metros cuadrados, un apartamento no centro de Madrid. Aí estivo Rouco Varela vivindo despois. Hai unha tradición, por conseguinte, no clero da Igrexa Católica Española de poder inmenso e de reaccionarismo, de oponerse, por exemplo, á redención foral. Redención, porque sabedes que había dúas opcións, redención ou reversión. E os curas e os fidalgos decían que reversión. É dicir, que despois de anos e anos pagando, que no século XIX a propiedade completa da terra que estaba dividida. Non hai o concepto de propiedade moderna que é unha única propiedade. Hai un propietario. Ou un pode arrendar ou pode fazer outras cousas. Pero daquela propiedade mesma estaba dividida, esta era típico do antigo réxime, entre dominio útil e dominio eminente. Entón, os detentadores do dominio eminente que cederan ao dominio útil aos labregos dicían nada, que volva outra vez ao propietario do dominio eminente esa parte útil que cederan aos labregos, despois de cobrarlles séculos e séculos. Isto é reversión foral. E isto que piden as clases dirixentes de Galicia no século, a finais cando hai a movilización agraria. E frente a isto, os agrarios dicen que non, que é redención ou revolución, como din algúns agrarios, de orientación socialista ou anarquista ou comunista, que tamén os hai. Revolución que significa a terra para quen a traballa, sin indemnizar o propietario. Xa bastante cobraron durante séculos. Esa fórmula non triunfou. A que triunfou foi a da redención. Redimir significa, pois, recuperar, ter a propiedade plena, pero indemnizando o propietario bastante, como dixen antes, pagándolle bastante. E con unha lei que o favorece. Isto sucedeu na época de Primo de Rivera, en 1926, cando sacou unha lei que axilizou o proceso. Ata ese momento xa se produciran redencións de moitas persoas, moitísimas, que chegaron a ser donas de seu, donas da terra, pagando e chegando a acordos privados cos propietarios, coa Igrexa Católica, co cura de turno, o mosteiro, ou o fidalgo, ou o secretario do Concello, que tamén tiña unhas terras, e que a veces a subaforaba. Esa é outra. Por veces, os intermediarios, un fidalgo, un médico, ou calquera persoa de clase media ou da burguesía, collía a terra, collía un foro, como quen que iba a traballar a terra el, e en lugar de facer tal cousa e pagar 10 ferrados de millo, subarrendaba a un labrego, había fame de terras, sempre houve eso, a cambio de 90 ferrados de millo.
unha cosa disparatada. El pagaba unha pequena parte e cobraba unha parte inteira. Isto se chama subforar, subforistas. E había tira deles por Galicia adiante. Bueno, e tamén isto me fixo medrar moito a riqueza da fidalguía, dos pazos e da Igrexa Católica. Bueno, esta era un pouco a sociedade da época en canto a propiedade. Tamén cabe sinalar un aspecto interesante e é o acceso á propiedade da terra, que foi importantísimo e pouco comentado. Pausa para xerar un pouco de intriga. O acceso á propiedade da terra foi tremenda, foi impactante, non? Mesmo hoxe en día hai un 75% de galegos e galegas que teñen terras, propietarios de terras, no rural e nas cidades, en Pontevedra, en Ourense, en Lugo, etc. Hai a maior parte da población, 3/4 partes da población, que teñen terras en Galicia, eles ou familiares deles. Isto é alucinante. Frente a outros lugares, como Andalucía ou Extremadura, por exemplo, que non pasa nada disto, non? A xente, hai latifundios e a xente non ten, son pejigueros ou pejugaleros, pejugal, teñen unha terriña pequena, poden para sobrevivir ou nada, pero poden ter eso e logo traballan en peonaxe para os latifundistas extremeños, andaluces, de Castela, etc. E non teñen nada. Por iso casi que non emigran a América xente modesta, campesiños, de Andalucía ou de Extremadura. Casi que toda a emigración a América do século XIX e XX, ata os anos 60, en que se reorienta cada Europa, é unha orientación da cornisa cantábrica, incluída Galicia, do norte, onde hai minifundio e propiedade da terra. Logo, se acaso, me preguntades por eso, se cadra. Porque ten que ver isto coa emigración, o minifundio coa emigración. Bueno, este triunfo da batalla dos campesiños en Galicia para redimir foros que triunfaron, conseguiron seren propietarios. Significou a democratización da propiedade rústica en Galicia. A maior parte da xente en Galicia era propietaria, ainda que fora de unhas poucas leiras e dispersas, que iso significa minifundio, verdad? Leiras pequenas e separadas. Pero masivamente tiñan xente propiedade. E isto influiu moito no nivel de vida da xente, na alimentación, por suposto, como detallarei despois. Unha Galicia de propietarios, de pequenos propietarios e de agricultores que resistiron ao avance da industrialización, que foi feble en Galicia. Non tan feble como parecía, pero feble. En sitios como Cataluña, no País Vasco, que houve auténticas revoluciones industriais, aquí houve transformación industrial. Paseniña. Inda hoxe está vendo un cambio enorme industrial en Galicia, pero moi paseniño, non se nota moito. Lede os traballos de Antón Baamonde sobre isto. A industrialización reciente en Galicia, como incluso de altas industrias moi innovadoras tecnolóxicamente, que está vendo hoxe en día. Bueno, entón, a xente tiña a propiedade masivamente e, bueno, isto lle daba unha capacidade de resistencia enorme frente ao avance da industrialización, digamos, da modernidade depredadora. Porque a industrialización foi terrible. A revolución industrial, quero decir. A revolución industrial foi catastrófica para as sociedades respectivas. Acabaron coa artesanía. A industria moderna acabou coa artesanía no País Vasco en gran medida e proletarizou a xente en condiciones indignas, como nos conta Charles Dickens, por exemplo, e outros autores en España, verdad? Perderon calidade de vida, foi un desastre para a xente, foi un éxito económico, como hoxe en día a economía, non? España va bien, pero o español é fatal. O nivel de vida da xente está moi precarizada, pero España sube moitísimo, porque a desigualdade aumenta enormemente. Pois a revolución industrial foi tamén un feito así, incrementou a riqueza dos industriais e empobreceu moitísimo as clases populares proletarizadas compulsivamente, porque ninguén entra a traballar nunha fábrica, verdad? Traballando 12 ou 14 horas ao día, como sucedeu durante décadas,
nin sequera coa xornada de 8 horas establecida a comezos do século XX, cambiou isto, porque seguiron traballando moitísimas horas, e ainda hoxe en día preguntemos aos da hostelería cantas horas traballan, que non lles pagan, verdad? Horas extras. O sea que a xornada laboral é enorme e as condicións de vida eran peores que as que tiñan esas persoas antes da Revolución Industrial. En Galicia nos aforramos eso, non nos industrializamos, non pasamos a unha potencia industrial, un país con produto interior bruto enorme, pero a xente non viveu esa experiencia bastante traumática. E iso se pode ver así tamén. Tamén se pode ver así, non só Galicia atrasada, pouco industrializada. Bueno, un momento, socialmente isto que supuso. Bueno, por un lado. Por outra banda, o feito de que a xente tivera terras e autoconsumo e policultivo de subsistencia, significaba que tamén tiña solares. É dicir, que aquelas leiras que estaban nas arredores das vilas galegas, e hai, bueno, unha gran cantidad de urbes pequenas en Galicia, e das grandes cidades que foron medrando, Vigo, Coruña, etc., todas esas leiras se convertiron en solares. Entón, dúcias de miles de persoas en Galicia tiveron a posibilidade de construir casas en réxime de autoconstrucción total ou parcial. A veces un constructor ou un amigo, alguén, ou a veces incluso bellas tradicións agrícolas de traballo en común, de endeita, se chama isto, traballo en mancón, de colaboración rural, pasaron deste xeito a colaboración para construir a casa. E dou ti me axudas a min e eu a ti despois. Entón, bueno, non é baladí o feito de que haxa en Galicia hoxe un porcentaxe parecido. O 75% dos galegos, según as últimas sondeos, os catastros indican que algo máis do 75% dos galegos teñen vivenda propia, señoras. Iso é tremendo, é impresionante. Bueno, por de pronto se aforran este drama actual do incremento dos alugueres de vivenda. O 75% dos galegos teñen vivenda propia. Tamén significa que teñen cociña. Iso non é unha broma, porque os pisos modernos cada vez teñen menos cociña. E como dio Mercadona, que chamalle así por Italia, realmente porque as mulleres eran as que iban a comprar, decía o tipo para excusarse cando lle acusan de machista o de Mercadona. Pois, este di que se van a acabar as cociñas. E, de feito, os pisos modernos teñen cada vez menos cociña, máis pequena, máis reducida. Isto influye tamén na alimentación, moito. Non é o mesmo cociñar, como fan na maior parte das casas rurais e populares, e a cociña bilbaína ainda está en vigor en moitos sitios, compaxinada coa cociña de gas, de butano, ou a vitrocerámica. Non é iso, ten unha cociña ampla, que además fai de calefacción no inverno, e a familia que este ali e tal, chega a vida na cociña, que é un pisiño destos modernos urbanos, onde apenas hai cociña, non cumpre un papel de reunir a familia, etc. Bueno, pois, o feito de que a xente fora propietaria da terra permitiu que, en moitos casos, a xente tivera xa ese solar para construir ou para vendelo e adquirir un piso. E, en calquera caso, todas as leiras que rodean as cidades permitiron que as hortas, algo moi importante, as hortas son decisivas, entendo eu. Galicia é un país de hortas, de horticultoras, porque eran as mulleres que traballaban as hortas, e escollían, estaban sempre perto das cociñas, para sair pola porta, coller os allos ou as berzas e botalas ao pote. As hortas están moi menos valoradas, como casi todo na vida. As hortas, para empezar, nos catastros que se fan, desdeñan, desde Madrid, desde a institución, desde os ministerios, se fan catastros, e a propiedade rústica, e todo aquilo que é inferior a media hectárea non consta, porque se considera irrelevante. E as hortas galegas todas teñen menos, moi pocas haberá que teñan máis de media hectárea un montón. E entón non aparecen e non se valoran. É asombroso isto, que non se decate ninguén ou pouca xente da importancia que teñen as hortas
que non constan na estadística, pero que influen moitísimo no policultivo de subsistencia. En Teramán, patacas que se botan a horta, cebolas, allos, en fin, todo o que hai nunha horta. A posibilidade de alimentar galiñas se alimentan con millo, se alimentan con berza e con outras cousas parecidas, e iso a horta depende moito da alimentación das galiñas e dos ovos, algo importantísimo tamén na alimentación. E iso está a mercede de moitos labregos, esta posibilidade de ter unha horta. E está extendidísimo, hasta nas cidades hai hortas. Eu teño visto como o século XVIII, isto conto eu en Ben Mantidos, e o desenvolven en algúns artigos que publiquei en Diario de Pontevedra ou na región, que teño que reeditar o libro para contar máis cousas sobre isto. Como, influen tremendamente na alimentación da xente, eso tan desdeñado, de dispoñer de alimentos sans, cercanos, gratis, e, bueno, ainda que tradicionalmente a xente non podía comer ovos, nin galiñas, un paisano non comía ovos, nin galiñas, nin bebía leite, ainda que tiñera vacas. Isto todo vendíase, había que vendelo para pagar os impostos e para comprar cousas que non se producían, como aceite ou azúcar, por exemplo. Tiñan gran valor de cambio e entón casi que todos os paisanos tiñan alrededor de entre unha dúcia e media de galiñas e unha produción anual de 100 e pico ovos, non se producía demasiado, ata que chegou Franqueira e puxo en marcha as granxas industriais. Pero isto xa foi anos 60, finais dos 50, 70, cando empeza a revolución da ovícola e avícola modernas. Entón, en ese momento, a xente non podía comerse os ovos apenas, ou moi poucos, e a galiña únicamente na festa do patrón, pero polo menos obtiña uns diñeiros cos cales compraba outros alimentos ou melloraba o seu nivel de vida, verdad? E todo isto dependía gran parte da horta, das hortas, importantísimo. Tamén había frutais nas hortas frecuentemente, algún árbore, unha mazán, unha maceira, unha pereira, algunha outra árbore que era importantísimo isto. Entón, as hortas eran decisivas, e isto está, e os solares que se podían convertir tales hortas ou tales leiras. A importancia que isto tivo para a construcción, para a vivenda, para a calidade de vida da xente. Todo isto non está na estadística, no PIB e no Producto Interior Bruto e nin na estadística da renda per cápita, non existe nada disto. Nin os frutais que pillan, nin as hortas, nin as galiñas que teñen, nin o porco familiar, porco por casa. Mesmo nas cidades había, a xente tiña porcos e tiña, a Rúa das Hortas en Santiago paradigmática en este sentido. Todas as cidades galegas están entrefebradas de hortas, casi que todas, ou algo pequeniño, un pequeno xardín onde plantan berzas. Ainda hoxe se ven as berzas en xardíns. E interpenetran as cidades e os arredores das cidades e as vilas, e toda Galicia está así. Entón, isto foi moi importante para a vivenda e para a alimentación. Sosteño eu, pero podemos velo en detalle. Podo comentarvos como esta forma de sociedade galega, que era de cuño petrucial, é dicir, patriarcal, moi machista, tremendamente machista, e moi sexista. Pero, como sociedade, eu creo que tivo un pasar pola historia medianamente aceptable. É dicir, esa visión pauperista, mesmo os economistas do século XIX e algúns ilustrados, do XVIII, dan unha visión apocalíptica de Galicia e de outros lugares, dende a modernidade, dende a ilustración. Parece que todo isto era campesino paupérrimo, a xente miserable, fames, Manuel Murguía que fai unha crónica dunha fame que houve en Santiago tremenda, en Soledade de Santiago. Todo isto parece moi exagerado, moi exagerado. Unha porque os propios labregos tamén tiñan interese fiscal en parecer máis pobres do que eran. Cando iba por ali o morgado, o encargado do
do mosteiro ou do fidalgo a cobrar o viño, eso sí, limpo de follas e de pepitas e de todo. O barril de viño que o inspeccionaba ben para que non tivera nada impuro. Os mayordomos dos poderosos iban a controlar isto e a ocuparse, etc. E aí está este afán extractivo. Bueno, pois digo que esta realidade tan tremenda facía que os labregos, cando chegaba ali o inspector e o cobrador de impostos do Estado, que tamén, como sabedes, os subarrendaban, arrendaba. O Estado cobra dos impostos, non tiña funcionarios suficientes e o arrendaba. Entón, o cobrador de impostos chegaba á aldea e todos se facían paupérrimos. Aquí non temos nada, aquí non... O ocultamento diante da extracción fiscal era masivo. E a xente acrecentaba a súa miseria, a súa pobreza para defenderse deso. Isto para empezar, non? E logo tamén hai un problema de estándar, que é dicir, un señor que vive ben, que está un ilustrado, un Padre Sarmiento, como os economistas do século XIX, ven ao campo e desde o estándar do relativo benestar urbano dun señor acomodado, as condicións de vida dun labrego parecen miserables. Non hai auga corrente, non hai a suciedade, visten de liño, porque é o tecido nacional en Galicia, o liño, ata que chegou a revolución do algodón dende Cataluña, no século XIX, co ferrocarril. De liño, pero a xente ten unha roupa nada máis. Cando morre alguén, tinguen de negro a única roupa que teñen, non teñen outra. E durmen coa roupa que traballan, non teñen roupa de cama. Isto é o habitual. Contei unha historia da vida cotiá. E, todo isto visto por un economista de unha cidade, pois parece misérrimo todo. Pero claro, falta a historia comparada. Bueno, os paisanos tiñan esa vida, pero iso era o normal na época. E se viéramos os paisanos de Bretaña, en Francia, ou do sur de Italia, ou de Polonia, non estaban moito mellor, en absoluto. Era o panorama existencial do campo, do medio rural, da sociedade rural. Entón, non era para tanto, creo eu, como contan moitas cronistas da época ou economistas da época. E, en xeral, eu creo que o feito de que tiveran esa propiedade relativamente estable que daba ao foro e que herdaban os seus fillos, etc., e era a súa terra, ainda que pagaran un canon, eso, coa importancia da gandeiría en Galicia, o vacún tivo unha gran importancia, exportábamos bois e tamén becerros a Gran Bretaña. E se formaron no 19 cooperativas para exportar todo isto e aos mercados urbanos de Madrid, de Zaragoza, de outras partes, de Barcelona. Así que hai tamén esta outra parte gandeira moi vigorosa en Galicia, para non falar da pesca, que é outro recurso, e de outras gandeiría non tan importante, por exemplo, as ovellas e cabras. As ovellas eran unha especie moi abondosa en Galicia, moitísima, rebaños de ovellas, e case que todas as familias tiñan unha ovella que levaba o neno ao monte a pastar ali, igual que tamén levaba a vaca, e as levaban un fato de ovellas ou unha ovella, segundo os recursos de cada quen, e en función dese policultivo, o monte, o uso do monte. E, bueno, un breve comentario sobre o monte, porque o sistema, isto que Abel Bouillet, el xeógrafo francés, denomina un bello complexo agrario, defínese a Galicia, caracterízase por este policultivo, que implica o uso do monte tamén. E a xente tiña leiras que daban un cereal, millo ou centeo, ou trigo para os ricos, para campesiños acomodados, e todo o demais, algunhas verduras, etc. Os ovos, as galiñas, todo isto que veño de contar, forma parte do policultivo. Pero, ademais, o monte estaba aberto a xente. Mais ou menos o 70 e tantos % dos montes non eran privados en Galicia, históricamente. E aínda hoxe en día, máis da mitade son en man común. Galicia resistiu completamente o avance
da privatización ou da municipalización, de facer que o monte que é en mancomún dos veciños pase a ser do Concello, que sabe Deus de quen é o Concello, non? E tamén da privatización de empresas, de persoas, de persoeiros, aristócratas e de burgueses que compran montes para caza ou para especular ou para facer outras cousas. E, bueno, o monte en mancomún tivo unha importancia extraordinaria en Galicia e aínda hoxe en día é algo importantísimo. As sociedades en mancomún de montes que teñen recursos moi notables vendendo a madeira, recursos forestais, ainda que logo pase o que pasa cos eucaliptos, sobre todo na Franxa costeira. Pero, bueno, estes montes en mancomún eran abertos para todos, e era máis da mitade. Logo estaban os montes de Voces e de Varas, que significaba que os veciños da aldea, próximos a ese monte, o de veciños, podía ter dereito a unha parcela de monte. Facías un reparto na parroquia. E, bueno, esta parcela de monte. E esa non era súa, pero podía explotala él. Podía levar o seu gando a pastar ali, podía coller madeira ali, castañas se había castiñeiros, bellotas para alimentar os porcos e para as persoas. Antes comíanse as bellotas, dentro os celtas. Quedaban os carballos e os castiñeiros quedaban castañas. Todo isto podía ocoller nesa pequena parcela que estaba asignada á familia del, por grupo familiar, a familia popular campesiña, chamase isto, grupo familiar campesiño. E se eran de varas, pois era en proporción á riqueza de cada quen, pero todos tiñan algo. Os máis ricos, os campesiños máis acomodados, unha franxa maior de monte, os menos algo inferior. Pero todos se beneficiaban do monte e o incorporaban ao policultivo de subsistencia do vituperado minifundio. El minifundio, o atraso. De eso non tanto. O monte estaba incorporado en ese policultivo. E na costa, pois, os recursos marítimos e pesqueiros e do marisco. O marisqueiro era en man común, era libre o mariscado. Hoxe en día as cofradías controlan eso e o restringsen, pero ata hai moi poucos anos era libre. Para toda a xente da zona podía mariscar libremente. E era un recurso complementario do policultivo. E pescar. Unha gameliña de nada, dun veciño, se non a tiña, podías coller e pescar algo con liña ali alrededor da súa casa, do porto, da praia. Era outro recurso para moita xente. E se dá moito esta figura híbrida do mariñeiro que ao mesmo tempo ten unhas leiras, ele a familia, esta hibridación, verdad? Entón, hai monte, hai horta, hai leiras e hai posibilidades de pesca e marisqueo. Todo isto é policultivo de subsistencia beneficiado ao minifundio galego, nada menos. Son recursos. Así se explica que os galegos medráramos moito. Para a xente, para medrar, ten que estar alimentada. Cando se ten fame, non se pensa máis que en comer. A sexualidade desaparece por completo. Entón, a xente debía de ter certo vigor social e fisiolóxico para reproducirse como nos reproducimos. Tanto que no século XVII, comezos do XVIII, chegamos a ser o 15% da población total de España, os galegos. Había máis galegos que cataláns, que hoxe en día case que nos triplican. Andan alrededor do 8%, 8 e pico, e nos non chegamos ao 3% do total da población española. Fixadevos, vos, que cambio. O feito de que había tanta xente en Galicia significa que había comida, que a xente estaba medianamente ben mantida para reproducirse e sobrevivir as familias cun promedio de 6 persoas por grupo familiar durante séculos. Ese é un indicio, verdad? E outro é que cando se inventa o servicio militar, como sabedes, é unha invención de Napoleón, dos jacobinos franceses e despois de Napoleón Bonaparte, obrigar aos mozos a ir ás guerras, como pronto Trump vai facer, e os alemáns que andan neso. Entón, a conscripción que chaman os franceses, servicio militar obrigado para os mozos, pronto para as mozas, era algo que se inventa no século XIX, nos exércitos. Antes as guerras eran cousa de pouco, grupiños de persoas moi pequenos en batalla salvo os imperios, que aí xuntaban moita máis xente, os imperios dende Alejandro Magno, chamado así
ese grupo de bandidos que eran os que capitaneaba Alejandro Magno, saqueando e violando todos os territorios do seu imperio. E logo enaltecidos pola historia dos emperadores, cando debían ser personaxes considerados como unha peste para a historia social, non? Os emperadores distintos que provocaron terribles mortandades e arrasaban cidades, etc. Todo para conseguir botín e violar mulleres. Tamén forman parte do botín. Bueno, pois as guerras, estas dos imperios eran máis populosas, pero as guerras entre reis e tal eran exércitos pagados polo rei e por un xuramento de fidelidade ao rei. Loitaban polo rei. Cando se inventa o servicio militar, se loita pola patria, que é outra cousa. E aí nace o entusiasmo patriótico, sobre todo os homes. As mulleres teñen moito menos entusiasmo e máis respeto pola vida dos fillos, son as que sufren por perdas humanas. Os varóns, a patria les mola máis. E dicen, bueno, se por a patria, que vaya el chico a la guerra. Isto se ve moi ben en todas partes, así que eso podemos comentar. E, bueno, ao inventarse o servicio militar, sucede que aos mozos nos cuartéis os tallan e os pesan. Nunca pasara isto. Non tiñamos demasiada idea, bueno, polos esqueletos, os arqueólogos e todo isto, a arqueoloxía nos dá algúns indicios da estatura da xente, que sabemos que era moi baixa, non? Hasta a revolución dos anos 60, coa mellora da dieta que se produce, pois a población medra moito en estatura e en vigor físico e en duración da vida, non? Pero ata ese momento, o promedio da vida eran 30 e pico anos de promedio, a mortandade infantil é amplísima e a estatura baixa, non? Un promedio de uns 60 era algo moi habitual, entón. Bueno, pois os mozos, digo, galegos, chegan aos cuartéis e os pesan e tallan. E que sucede? Bueno, pois eu mirei estadísticas, porque o Exército publica moitos datos que non estaban publicadas, conto en ben mantidos, e encontrome con que os quintos galegos teñen unha envergadura física que está de 3 provincias no promedio de España, no promedio. Tan ben amantidos como os cataláns, como os vascos, mellor que os madrileños, que están bastante mal en ese momento, etc. E unha provincia galega está por riba do promedio. O sea que non estábamos peor mantidos que os mellor mantidos de España. Para nada. Porque o vigor físico, a estatura, a envergadura física, todo isto depende da alimentación, fundamentalmente. E, bueno, resulta que estamos no século XIX, os mozos galegos están así, no promedio, e ademais hai unha serie de viaxeiros, observadores, o propio Valle Inclán, cando fala dos galegos, fala deles, da xente de Galicia, como boa presencia física, con boa prestancia física. Hai bastantes fontes que eu detallo no libro, ben mantidos. Bueno, entón, isto significa que a alimentación en Galicia, o sistema alimentario galego, funcionou relativamente ben, dentro da precariedade. Non había luxos, máis que para a fidalguía, para o clero, que tiña, como digo, tiña unha dieta privilexiada, como mostra Pejerto Saavedra nun estudo concreto sobre os mosteiros, comían bastante mellor, en fin, que non andábamos tan mal. De feito, se dice, no, pero vamos a ver, había moita emigración en Galicia, migración, pobreza, non sei que, e campesiñado, campesiños, claro, decían os economistas galegos marxistas, non? Que non foi marxista aquí alguna vez na vida. Decían Suevos, por exemplo, López Suevos e algún outro. Bueno, o campesiñado é unha clase residual. Na teoría de Carlos Marx hai burgueses e proletarios. Un pouco despois inventan a clase media. Pero o campesiñado non pinta ningún papel. Campesiñado propietario. Bueno, son clases vestixios do sistema productivo, do sistema de producción anterior, feudal, o señorial, e non pinta nada no sistema capitalista. Son unha clase a extinguir. Iso que nos din os economistas marxistas e socialdemócratas. Bueno, un pouco a opinión progresista en Galicia era esa hai pouco tempo, de que eso era un campo, era un sector residual moi grande, porque aí estaba moi atrasada, e extenso, pero irrelevante. Aquí o importante eran os proletarios e os burgueses. Estaban condenados a extinguirse históricamente os campesiños, pero resultou que foron máis resilientes do que parecía. E aí están toda a población rural en Galicia, mantívose durante tempo e tempo en esa vida que veño de describir en termos que se refire a alimentación e tal. E propiedade, teren propiedades da casa e de terras.
E non desapareceron. Non desapareceron, aí están. Así que o erro foi total, hermenéutico, de interpretación historiográfica, histórica. Aí están, e siguen, en gran medida. Bueno, nos últimos anos está debecendo todo isto, o mundo está cambiando moito, pero históricamente foi unha clase que mantivo unha presencia e unha movilización, a movilización agraria, dos agraristas de Antón Alonso Ríos, na provincia de Pontevedra, do crego este, como se chamaba o crego este famoso, o Abade de Beiro. Bueno, pues, o Don Basilio Álvarez, que era un crego aficionado aos burdeles e a vida loca. Basilio Álvarez, bueno, aí mobilizou a agrarios en todas partes. A movilización agraria foi máis importante que a proletaria en Galicia. E isto era unha expresión do poder do mundo campesiño, da fortaleza do campesiñado galego, a pesar dos pesares. E isto foi así. E, bueno, a emigración, unha pincelada, porque tamén quero falar das mulleres, a ver se me dá tempo, como tema específico. A emigración, atraso porque hai emigrantes, tantos emigrantes. Bueno, xa dixen algo, que en Galicia hai propiedade, onde que sexa precaria, foral, e hai tamén campesinos propietarios. Entón, hoxe, a historiografía sobre a emigración cambiou radicalmente. Antes, a emigración parecía que era algo, unha expresión de subdesenvolvemento, de pobreza, e os pobres emigran buscando un horizonte máis positivo, máis favorable. América está baleira, hai un baleiro, un presidente argentino decía, gobernar es poblar, e facilita a migración a Argentina, a Pampa e a todas partes, a Buenos Aires. Os galegos que sempre emigran a cidades, porque hai máis posibilidades de promoción. A Buenos Aires, a La Habana, Caracas, e sitios. E entón, bueno, este busca de novos horizontes é un feito, pero non é o único feito, nin o máis importante. A serie de monografías sobre o tema, desenvoltas na universidade e por parte de historiadores, varios, revelan que a cousa non ten nada que ver, como se pensaba. Que os máis pobres nin emigran. Isto sábese positivamente. Por exemplo, os jornaleiros andaluces emigran a Barcelona ou a Madrid, andando, por certo, van hasta Madrid. Tamén os galegos van andando a Madrid hasta que o ferrocarril aparece, que moi tardíamente, e o poden pagar. Os máis pobres non poden emigrar. A emigración hai que pagar unha pasaxe dentro dun transatlántico cara a América, e isto custa bastante diñeiro. Non poden emigrar. Entón, vimos como os que emigran, os emigrantes, o perfil social dos emigrantes era, bueno, un certo nivel económico e educativo, porque tamén se aprecia como entre a población migrante e a población estable que reside aquí hai un plus en favor da migrante, educativo, en instrucción formal. É dicir, teñen máis estudos, un pequeno nivel superior de estudos os que emigran que os que permanecen. Isto averiguámoslo en varias migracións a diferentes países latinos. O sea que non emigran os máis incultos nin os máis pobres, porque para emigrar hai que pagar a pasaxe, como digo. E entón, as familias teñen pouco numerario, teñen terras e teñen alimentos, verdad? Entón, pero poden hipotecalas ou vendelas, son propietarios. E isto é o que fan. Entón, en gran parte a emigración se financia coas terras hipotecándoas ou vendéndoas. E con ese diñeiro, a familia, porque a xente ata os anos 60, máis que individuos en mentalidade como protagonistas históricos, hai grupos familiares. A compañía familiar labrega. E a xente se integra, non cobra un diñeiro, por exemplo, todo o seu traballo vai para a familia. E a explotación son do grupo familiar. E o alcume, a denominación da xente é os de tal casa, casa de tal, o grupo familiar, decisivo. E entón, o grupo familiar decide hipotecar ou vender unha leira, paga a pasase a un dos fillos, e este vai co compromiso de mandar remesas. Ten que devolver o que recibeu. E o fai. Chegan de América unhas cantidades extraordinarias de diñeiro que canalizan bancos que se crean para eso, a banca galega que aparece,
en Vigo, en Coruña, en moitos sitios, para canalizar esas remesas de cartos que chegan para Galicia dende América e que modernizan Galicia. Aí aparecen iniciativas de electrificación, de levar auga corrente ás casas, de promover pequenas industrias rurais, etcétera, etcétera. A influencia da migración sobre a economía e a sociedade de Galicia é moi poderosa. E estes emigrantes que parten de familia, falen financiados polas súas familias e marchan co compromiso de devolver o que recibiron. E algúns non o fan, pero maioritariamente sí. E estes cartos son importantes, moi importantes. Entón, antes pensaba que emigrar significa disolver ese mundo rural de procedencia, non? Marchan, desaparecen. Hai unha caricatura dun caricaturista galego que pon Galicia como puchas, como boinas, e así conforman o mapa de Galicia. E coa migración vanse desfacendo as puchas que marchan cada América e Galicia desfaise. Bueno, pois é unha visión completamente errada. Realmente, esas puchas que marchan para América o que fan é mandar uns cartos que reforzan Galicia. Reforzan ese bello complexo agrario, porque con eses diñeiros as familias, primeiro, redimen as terras, pagan os foros. A redención foral está en gran parte favorecida por esas remesas que mandan os emigrantes, que teñen que devolver o pagamento. E, ademais, poden mercar unha leira máis, introducir mecanización, por exemplo, comprar unha malladora mecánica, empeza a haber moitas, ou simplemente un arado de ferro, porque no século XIX ainda siguen utilizando o arado de pau do Neolítico, do que nos fala Neira Vilas, un aradiño de pau. Empezan os arados de ferro, que isto ten que ver coa revolución industrial, con sargadelos na época en que fai siderurxia, antes da cerámica, ou con outras ferrerías que aparecen por Galicia e por cidades galegas e que fan arados como potes de ferro, tamén fan. Isto é moi importante. E, bueno, a agricultura tamén produce máis con estes novos arados, mellora. E isto é outro dos investimentos que pode facer unha familia, mercar un arado de ferro, unha malladora eléctrica. Bueno, tractores aínda non hai, comprar gando. Bueno, insumos, que digo os economistas, verdad? E isto é, por tanto, reforza o mundo rural, o mundo campesiño. E aínda fan outra cousa. Isto que se chama unha diversificación de riscos. Ou seja, cando veñen mal dadas, un ano de fame, os ilustrados decían que en Galicia a fame entra nadando. A diferencia de Castela, onde a sequía provoca fame, en Galicia provocaba, e ben o sabemos, os que acabamos de padecer estas últimas tormentas aí atrás, antes da primavera, ese chover sen parar, inunda todo, fai que as patacas se apodrezan, e o millo tamén, que os camiños se tornen intransitables, e que a xente se queda sin nada, por exceso de choiva. Por eso entraba a fame nadando. Pero eso é puntual e concreto. Houve algunhas fames en algunhas localidades ou algúns anos concretos de fame. Pero en conxunto, Galicia non padeceu fames crónicas, hambrunas crónicas. E, bueno, cando ven un mal ano, digo, a familia que se ve afectada ten algúns membros do grupo familiar en América que poden incrementar a súa aportación dadas as circunstancias, e iso é unha diversificación de riscos, chaman os economistas isto. É algo que se consigue con esta migración tan masiva de galegos e galegas, sobre todo galegos, porque é tamén sexista a emigración. As mulleres non poden emigrar durante décadas, máis que tuteladas, e en moi pequena medida. Para empezar, o pasaporte. Unha muller non pode pedir un pasaporte. E no franquismo tampouco, por certo. Porque ten que ter a autorización do pai ou do marido. Senón, non pode pedir un pasaporte. E esa é unha das limitacións. As mulleres non poden moverse, teñen mobilidade. Están tuteladas en ese sentido. A ver se podo contar algo máis sobre a historia das mulleres, que me gustaría. Bueno, en conxunto, a migración se pode ver de outra maneira absolutamente distinta a como nos lo presentaban, e non significa en absoluto miseria, nin pobreza, nin nada. Senón, o que sucede é que no século XIX hai moita xente en Galicia, eso sí, un mundo demográfico amplo, pero empeza a parecer que hai un exceso de poboación
Bueno, e tamén aparece o ferrocarril e o transatlántico, que permite marcharse masivamente. Antes non se podía marchar así, non había transportes que o hicieran posible. A revolución dos transportes facilita a migración de masas, claro. E entón, esta migración e esta realidade da xente que está en Galicia no 19, pois se encontra con que non ten o aliviadeiro, que significa a industrialización vigorosa. Hai moi pouca industrialización, hai algunha, pero non suficiente para absorber a esa cantidad de población que hai en Galicia, que sigue sendo moita. Non se pode, parece que hai moita xente en Galicia. Pero isto débese a que a industrialización non pode absorber esa man de obra, como pasa en outras rexións ou comarcas ou nacionalidades españolas, senón que, ademais, esas melloras no campo que esbocei, a mecanización do campo, que xa empeza a producirse no século XIX e con máis intensidade nos anos 20 e 30, primeiro tercio do século XX, é dunha gran modernización de cooperativas, de exportación, de gando, de producción agrícola, de maquinarias que se adquiren e tamén de rotacións máis logradas que permiten que a productividade do campo mellore. E tamén de adubos. O sistema tradicional de adubos, que era, como sabedes, basado no estrume, que é importantísimo, bueno, pois tamén se mellora cando se traen adubos dende Chile, por exemplo, de outros lugares. E entón o campo produce máis, con menos man de obra, e entón isto tamén crea a impresión de que sobra xente en Galicia. E dá esa impresión, hai paro, hai pouco traballo, pero non significa que esa miseria, nin que non funcione o sistema productivo rural nin urbano. Galicia sigue avanzando, pero a poboación non encontra traballo tan doadamente como antes das transformacións agrícolas e industriais. Isto é outro feito. Bueno, non me quero estender tampouco máis da conta. Como vou do tempo? Podo falar un pouco máis? Bueno, pois podo entrar en tema das mulleres, entón, historia das mulleres. Bueno, as mulleres estiveron sempre desvalorizadas, non? Pola ciencia, pola religión, pola filosofía grega. Aristóteles decía que o non tiña alma ou era moi imperfecta, como a dos escravos. E, bueno, tamén San Agustín, desde o pensamento teolóxico, as mulleres eran inferiores aos homes e impuras. Por esa razón, cando unha muller daba a luz, ata hai moi pouco tempo, como eran impuras e o sangue, etc., facía que tenían que guardar cuarentena, non podían bautizar o neno elas mesmas, tiña que ir a outra muller, a madriña, a levar o neno a bautizar, porque a impureza das mulleres impedía isto. En fin, a visión da Igrexa Católica é absolutamente misógina, era e sigue sendo, pero antes era máis intensamente misógina. A ciencia é parecida, e das ideoloxías, desde o marxismo, de Proudhon, de Marx, de anarquismo, todas as ideoloxías son absolutamente sexistas. E a ciencia tamén. Ata hai pouco tempo, a ciencia, incluso todos os grandes científicos, e en Galicia Roberto Novoa Santos, que ten un busto a entrada da Facultade de Medicina e que era un gran patólogo, Novoa Santos, era un sexista tremendo que publicou un libro que se chamaba La indigencia espiritual de las mujeres, onde abogaba porque as mulleres que eran moi inferiores, incapaces de altas capacidades e, por lo tanto, non debían dedicarse ao ensino superior, nin tampouco un medio, moito, porque eso se decía que o cerebro vai en detrimento do útero. Se potencias o cerebro, como facía Pardo Bazán, que acusaban de ser así, de potenciar demasiado indebidamente o cerebro, a mente, as capacidades intelectuais e creativas, eso iría en detrimento do útero e daría mulleres incapaces de concebir e de producir fillos sanos e robustos. Isto decía a ciencia médica e ata aos anos 60 en España e Galicia. Ata os anos 60 din isto, todos eles. Bueno, Novoa Santos menciona o caso como anécdota dun colega seu en Santiago que decía que foi un día pola clínica unha rapaza que tiña
problemas de irregularidade na regla. E entón, esta colega de Nova Santos atendeuna, isto conta no libro da indigencia espiritual. O colega examinouna e enterouse de que era unha lectora bastante intensa, aficionada ás novelas, como lle pasa a Madame Bovary, que tolea e se volve infiel porque lee demasiadas novelas cando está no mosteiro, no convento. Entón, o temor ás Madames Bovarys de Flaubert, pois fai que este médico dice, no, isto, claro, como a muller é o sexo débil, non sabe administrarse, e se tolea, e entón, por eso non debe beber viño, non? Iso outras cousas que me gustaría mencionar tamén, o do viño e as mulleres, que se considera que deben ser abstemias, e hai moita máis abstemias que abstemios, o sexismo no viño. Entón, este decía, bueno, pues, ni literatura nin viño, non? Prohibiulle tajantemente ler novelas, e pasado un tempo, o colega reportoulle a Nova Santos esta información. Una vez prohibida la lectura que le provocaba calentura mental, su imaginación exaltada como sexo débil, mujeres saben controlarse, entonces este caldeamento mental de imaginación exacerbada produce descontrol, e entón, unha vez que lle prohibiu ler, todas as funciones fisiolóxicas desta rapaza quedaron restablecidas inmediatamente. Sanou, así, prohibindo de ler. E isto lo decían así alegremente este colega. Bueno, entón, hai tamén un dato significativo, o das campás, que eu conto en Historia da Vida Cotidiana. As campás das torres e espadañas, casi que sempre hai polo menos unha gran campá e unha pequena, como mínimo. E sabedes que o simbolismo das campás, que é múltiple, desde alertas ante os incendios, etc., etc., tamén significan a morte. Entón, cando morre un varón, sonan dous sons da campana grande, ton, ton, e un da pequena, ton. En cambio, cando morre unha muller, todo o mundo na aldea sabe, porque ao revés, dous toques da campana pequena, ton, ton, e unha grande, ton. Xa este simbolismo sonoro, esta metáfora das campás, indica como as mulleres tiñan un concepto delas, unha valorización moi distinto, moi inferior, como se patentiza tamén nas nenas, como cando un labrego comunicaban a veciña que facía de comadrona e comunicaban que tivera unha nena, marchaba da casa dando un portazo, enfadado, porque tiña unha carga para a casa. Se tiña un neno, en cambio, decía que tiña un pan no forno. Isto xa dende nenos. Por iso tamén as nenas que facían, como decía Vicente Risco, de pequenas nais, porque axudaban as nais en todo, empezando por controlar o pote da comida. A dieta atlántica galega se basa na cocción e no pote. A ver se logo podo decir algo sobre isto. Da dieta atlántica, que non temos dieta mediterránea aquí. E entón, a nai marchaba a horta, ou marchaba a levar o millo ao moiño, ou iba por leña, unhas piñas ou leña ao monte, e a nena quedaba ao cuidado do pote, porque non fervera de máis ou de menos, e parara a fervenza, o fervedoiro do caldo, ou do que coceran. A nena estaba aí pendente para poñer máis leña ou quitala, ou atender que non rebordara o pote. Atendendo tamén o naipelo pequeno. É dicir, funcións domésticas que non tiñan os nenos varóns, en xeral, e que explica isto o sexismo na educación, curiosamente. Porque, claro, as familias decían enviar os nenos á escola significaba privarse do seu traballo. A partir dos 6 anos, todos os nenos traballaban no mundo rural galego. Entón, a nena é imprescindible, porque fai o traballo do neno e o traballo de naiciña. E entón non a enviaban á escola, para que pudese cuidar dos máis pequenos ou atender a comida ou o que fora. E entón, por eso, o absentismo, o sexismo, a alfabetización das mulleres era moi superior a dos homes, e a presencia de nenas na escola tamén bastante inferior a de nenos. Isto cando se crean escolas de nenas, porque sabedes que coa falta de coeducación en moitas aldeas, en moitas parroquias, había unha escola de nenos e non había unha escola para nenas. Non tiñan escola, simplemente. Isto era algo que ver co sexismo xa nas orixes, así tal, non?
Bueno, as mulleres tiñan que pedir autorización para todos os maridos, para redimir os foros, por exemplo. Unha viuda tiña problemas e unha muller, se o marido non quería, pois non podía redimir, ou ao revés. Unha perceptora de foros non podía chegar a un acordo coa pagadora porque sin autorización do marido. Tamén para redimir foros, dun lado ou outro do contrato, era importante a decisión do marido. A muller non decidía. E isto que se conta de que nas casas mandaban as mulleres, pois non é así. As decisións importantes, relevantes, e a veces tamén a chave da despensa e dos alimentos e as decisións eran totalmente dos homes, non das mulleres. E estes, os homes, administraban os bens totais, os que as mulleres levaban ao matrimonio. E isto creaba situacións tremendas porque as mulleres non dispuñan do seu patrimonio. Seguía sendo delas, pero elas non podían dispoñer. Eu tiña unha amiga en Santiago que me contou que ela estaba asombrada de que a súa nai, de cando en vez, se agarraba uns cabreos tremendos co marido e ela non sabía por qué. Se cabreaba tanto e as relacións entre os seus pais eran turbulentas. E entón, pasados anos, cando morreu o pai, un día a nai confesoulle que o que pasaba era que a rica era ela, que herdara terras solares nos arredores de Santiago que valían un montón e que eran dela, pero que os administraba era o marido e este se dedicaba a irlos vendendo cando lle cadraba e se quedaba cos cartos, os gastaba. E ela estaba furiosa, a nai, porque estaba acabando co herdoiro dos fillos, que non quedaría moi pouco, como seguir ao pai estragando os bens totais da muller. E non había ningún problema, era moi raro, unha muller podía ir aos tribunais e denunciar isto. Pero isto era casi impensable, ainda que hai casos de mulleres que denuncian aos maridos por abusar deste dereito que teñen de xestionar e decidir sobre os bens das mulleres entregadas como dote ao matrimonio. Bueno, en fin, que as mulleres tampouco podían ir aos ateneos, nin aos casinos, nin aos teatros, ser actrices, estaban limitadísimas en todo, solamente tiñan un recurso, e eran as asociacións de piedade e caridade. Aí sí. E, de feito, en Pérez Galdós se ve moi ben, en Fortunata e Jacinta, como hai unha muller que non para de hacer caridade e moverse libremente por Madrid. Porque, bueno, facía caridade e falaba cos curas e coa xente para conseguir un orfanato, para conseguir cousas, está nunha asociación pietista. Ou piedade, de adoración nocturna ou de calquera outras formas que había de piedade católica tradicional, ou de beneficencia. Isto eran as únicas organizacións onde unha muller podía desenvolverse. Pero estaban presididas sempre por un cura ou por un señor, nunca por unha muller. O sea, nin aí mandaban elas. Isto era moi curioso. E, bueno, para ir rematando, e o esbozo nada máis, para non estenderme demais, se caso preguntades logo, decir que as mulleres foron as creadoras da gastronomía galega. Como dixen en titulares ao comenzo, elas inventaron a gastronomía porque eran as que cociñaban, os homes nunca cociñaron en Galicia apenas, salvo que non tiveran outro remedio. Por exemplo, os viudos ou os emigrantes varóns nas primeiras fases. Ao chegar a Argentina ou a Cuba, cociñaban, pero moi ao seu pesar. En cando encontraban unha parella, deixaban de cociñar, inmediatamente. É dicir, que non hai unha tradición masculina de culinaria, e sí femenina. Entón, elas foron as inventoras da gastronomía en Xebre e mulleres que nos deron de comer a todos, todas as casas, as casas campesiñas, cociñaban mulleres, nas proletarias, nas dos pazos da fidalguía, hai mulleres, non hai chefs varóns, e nas casas burguesas. E nas rectorais dos curas, hai tamén unha ama que é unha muller que cociña para o cura. Eran as que cociñaban por todas partes en Galicia. Non gozaron de ningunha apreciación ou consideración ata moi recientemente en que se empeza a valorar. Nunca. Eran, bueno, incluso cando surde a figura do chef, que é unha figura contemporánea. Antes, os castelos tiñan de todo, homes e mulleres cociñando, pero todo homes, porque eran el aristócrata confiaba nun home, sobre todo. Pero cando aparece a figura do restaurante, que é un invento da Revolución Francesa, como sabedes, é dicir que en Francia, en París, os xacobinos acaban coas cabezas de moitos aristócratas e os que non acaban na guillotina emigran. E entón os cociñeiros quedan en paro. E que fan?
bueno, decir, pois, xa que non podemos traballar para os nobres, traballemos para os burgueses, clase alternativa. E entón fundan restaurantes. Aí aparece o restaurante moderno, no século XX, no século XIX. E se funda isto, e por esa cociña francesa se difende por todo o mundo, e os chefs franceses aparecen na Casa Blanca, en Washington, en todas partes. En Rusia, el zar tiene un cocinero francés. Que isto non era así no século XVII, da cociña dominante en Europa era italiana, non a francesa. Bueno, entón, o restaurante moderno significa que se prestixia a figura do chef. O burgués asiste ao restaurante e pide un refinamento, unha cosa gourmet e tal, e a profesión que antes era un criado máis, pouco valorado, ou un poquinho por riba da media, o criado dos castelos e dos nobres, agora empeza a ser unha figura importante e, hoxe en día, unha estrela, o chef. Bueno, pois, cando se prestixa a profesión, os homes desprazan as mulleres. E en que as mulleres fan de comer, pero para facer alta gastronomía non carecen de talento suficiente. Non teñen capacidade intelectual, como di a ciencia, como di todo o mundo, que as mulleres son inferiores intelectualmente e en creatividade, en todo. Tampouco podían ser pintoras, nin artistas, nin nada. As que o fan, as pasan canutas para seren recoñecidas, ou músicas tamén, que pasa o mesmo, non? E entón, bueno, os homes acaparan esa profesión, escriben libros incluso dicindo isto, paladinamente, dicindo que as mulleres non teñen talento para eso, está ben no servizo de mesa, atendendo, porque son amables e suaves, de trato, entón está ben para atender a mesa, e tamén valen para repostaría, porque a muller é dulce e fai pastelitos, entonces para repostaría sí, e principios, pratos fríos, bueno, aí as mulleres as deixan. Pero platos relevantes, de alta cociña e tal, aí non as deixan. E siguen sin deixalas. Quer decir que eu, no libro este de Cociñeiras con Talento, reproduzo ten un limiar de Lucía Freitas, que é a chef con Estela Michelin, e conta a historia dela. E eu falo un pouco das chefs galegas, as dificultades que tiveron para superar o teito de cristal, porque estas mulleres que triunfaron, poucas, que lograron superar o teito de cristal, se forman con chefs, indo a restaurantes importantes no País Vasco, en Cataluña, Lucía Freitas en Barcelona. E, bueno, os chefs as discriminan. Fan isto que veño a decir, non as deixan desplegar a súa creatividade. E isto é unha queixa común. Bueno, agora empeza a haber un pouco máis de sensibilidade, pero ainda sigue habendo un tremendo machismo a respecto disto. E entón, teñen máis dificultades para formarse e para desenvolverse, e logo para fundar restaurantes, no de Lucía Freitas en Santiago, por exemplo, fixo con un socio, con un home, e cando a xente iba por ali, os proveedores, os clientes, dicían, onde está aquí o cociñeiro? Cando era ela que facía os pratos. Pero a xente pensaba que aquí o artista tiña que ser un home, non unha muller, por Dios. Isto é típico, non? E, bueno, para rematar xa, decir que, a pesar deste papel das mulleres na creación da gastronomía e esta dificultade para practicar a alta gastronomía, as mulleres estiveron históricamente discriminadas no reparto duns bens escasos sempre como eran os alimentos. Ata os anos 60, en que empeza a haber sociedade de consumo e abundancia, ata ese momento os alimentos eran moi escasos e o reparto, así como se fala un reparto de clases sociais, os ricos comen mellor que os pobres, verdad? Os gregos, os fidalgos comen moito, como comen. Hai descripcións de pazos, da comida dos pazos, e é alucinante a dieta dos fidalgos, deslumbrante e fabulosa. En canto, bueno, hai esa discriminación social. Pois hai outra discriminación de xénero, da que non se fala moito, e é que os homes comen máis e comen o mellor e as mulleres comen menos e o que non queren os homes. O Petrucio, que ten a mellor tallada, a carne preferentemente para él, pode repetir, e se en cambio o arroz se queima, o a cabeza do peixe o come a muller, e esta discriminación é xeral, e hai un montón de documentación que eu reproduzo no libro ben mantidas, é dicir que non só cociñaban xenerosamente para os fillos e para os maridos, sino que ademais recibían unha porción inferior nese reparto dos alimentos discriminatorios e intradomésticos. Bueno, remato aquí. Gracias pola atención. Bueno, moitas gracias, Xavier, pola tua magnífica ponencia. Damos paso, entón, á rolda de preguntas, ao coloquio.
Alguén quere preguntar? Aí. Aí. Ah, non. Ola, boas tardes. Queríaxe facer unha pregunta relacionada coa emigración, que mirei aí por algunhas páxinas dun libro teu. Incluso me parece que comentaches ahora algo pola tarde, que en algún momento tuven que salir. Dis que a visión sobre a emigración cambiou radicalmente nos estudios de historia. Logo, chamame a atención que dis que emigrou a xente non a máis pobre, sino outra. Non? Mais ou menos pareceme que decías algo así. Máis pobres que nin emigran. Os que teñen, hai que ter un mínimo para emigrar. Sí, bueno, claro, había que ter cartos para comprar un billete da compañía de Hamburgo, esos que embarcaban aí en Cambados, por La Coruña, por aí, non? Bueno, en Pontevedra, cando era Sí. porto de transatlántico, Pontevedra, antes de que colmatara a ría. Desde ese punto de vista, logo, como casa aí, por exemplo, os poemas de Rosalía sobre a emigración? Sí. Pois... A mediados do 19. É unha pregunta interesante, non? Todos emigran. Vamos a ponerlo aí. Todos vanse. E tratade ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Bueno, eso iba para Castilla, pero... Eso para Castilla, bueno, outra forma de emigración intrapeninsular, non? Pero América, sí, adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando volveré. Efectivamente, parece que non iba de boa gana. Que non iba de boa gana, o emigrante, dices, Claro. que non iba de boa gana. Bueno, non sei se no poema se pode colexir eso, de que non iba de boa gana. En que parte do poema se indica que non iba de boa gana? Ela di que marchan masivamente e que teñen saudade, pero que marchan de mala gana, non callo eu. No sé, Porque pode ser que habría que investigar logo. No, pero que no poema, mesmo, no corpus do poema, non se pode colexir isto, non? Inferir esta cousa. Non? Rosalía constata que marcha masivamente. Ela asiste a ese comenzo, bueno, nos anos nas décadas que ve como se incrementa, non? Masivamente a emigración, e ela lle parece como a tantos, lle parece que é unha desfeita para o país. Para empezar, van a perder o idioma. Marchan alá e empiezan, ademais, a adoptar actitudes de indianos. Ende que non teñan nada, al chegar alá, se alquilan un traxe branco con hippie japa e se va unha foto que mandan á familia dicindo que para que veran como prosperaron, porque a emigración significa aceptar un fracaso inicial. En certo modo, diante da aldea, o mozo que emigra, ante os compañeros de xeración e a xente, pois non puido quedarse ali, como é normal, natural. Entón, emigrar significa fracasar inicialmente. Hai esa mácula, ese estigma inicial que ten que compensarse despois aparentando triunfo. Isto é moi típico da mentalidade do emigrante visto pola psicología social. E, bueno, Rosalía vería que moitos marchaban de mala gana. Como tamén de mala gana marchaban os que iban ás quintas, outra forma de emigración, ou nos portos de mar ao servicio militar no mar, que eran varios anos. Moitos anos voltaban. E hai tantas mulleres solas, e non só as viudas de vivos campesiños, sino tamén mariñeiros. Non só porque se afogaran ou tal, sino por naufraxios, sino tamén porque os reclutaban para o servicio militar no mar ou en terra. E isto é masivo, marchan dúcias de miles de mozos ás quintas, que é outra forma de emigración. Pero no de América, Rosalía o que contempla é esta masiva emigración e esta pena de marchar, de deixar o país. Eso sí, pero isto é indudable e non ten nada que non se contradico que a historiografía, que decir que é a saudade. Os galegos, cando marchamos por aí, sentimos nostalgia do que perdemos. Cando estamos por aquí, non facemos moito caso. Pero, en canto ponemos unhas leguas de distancia, xa nos parece que perdimos todo, non? A mágoa, a saudade. E ela o que ve, que marchan masivamente
que quedan moitas mulleres soas, era moi solidaria coas mulleres, protofeminista, e marxinada como escritora, verdad? Conta no prólogo de Caballero das Botas Azules e en máis sitios, non? Como la miran tan mal a Rosalía por facer poemas. A sociedade presiona para que non escriba, verdad? Tamén se ve en La Regenta de Clarín, como condenan a unha rapaza por cando unha tía descubre que a sobrinha orfa escribe poemas, dice que a reacción que tivo a tía cando veu esa nena, esa rapaza, é como se non sería menor que se encontrara unha pistola ou unha botella de aguardiente, dice algo así. Bueno, ela é feminista, como muller, como escritora, padece un encono da sociedade machista da época, e ela o que ve é o que ve todo o mundo, se non analizas con máis fondura. E o que ven repetindo toda a historiografía e os economistas hace moi pouco tempo que a migración é un desastre, unha desgracia e un fatal para un país, e a migración é complexa. Ten aspectos positivos e negativos. Eu mencionei os positivos, ten outros negativos. Un deles é deixar as familias descalabradas un pouco tamén. Marchan mozos con vigor, etc., que dá máis traballo para as mulleres. En fin, ten un mogollón de aspectos negativos, non? Pero outros positivos que non se mencionan e son os que eu aludín. E en Rosalía, pois, iso é unha constatación de ese quedar as mulleres soas, os homes marchan co corazón roto, incluso Castelao tamén ten unha visión absolutamente hostil á migración, verdad? E hai unha caricatura de Castelao en que aparece un rapaz que vai ao servizo militar e se despide dos pais, primeiro do pai, con moita frialdade. A paternidade na época, hai unha historia tamén dos sentimentos e da paternidade. É unha relación moi fría cos fillos, non? Se despide moi fríamente, dan aí un pouco máis, pero tampouco gran afectividade. E de repente pasa por diante da vaca, co aquí foi ao monte toda a vida e tal, ponse a chorar desconsoladamente o rapaz, porque se afasta da vaquiña co que iba a pastar ao monte toda a vida. E de Galicia, en conxunto, non? En fin, eso que creo que é o que se pode decir, que non hai unha contradicción, sino unha constatación da parte negativa da emigración que, digamos, é a opinión dominante, ata que para eso está a historiografía que intenta interpretar as cousas con máis fondura e, bueno, isto é o que eu resumo aquí das investigacións recientes. Non sei se contesto ben a túa pregunta ou queres. Quizá ti tes o dato de canto valía un billete do barquiño a comenzos do século XX. Foise abaratando. Si era absolutamente inasequible para... Totalmente. Era, non recordo os datos concretos, os teño apuntados, non sei se os conto tamén no libro da vida cotiá, Historia da vida cotiá. Era carísimo emigrar, carísimo. O pasaxe costaba moitos cartos para un paisano, que ten unha economía moi pouco monetarizada. De feito, cando o liberalismo político no século XIX obriga a pagar a xente non en especie, sino en cartos, hai un problema enorme, porque a xente non ten cartos, ten que vender máis ovos, máis galiñas e máis porquiños cando se reproduce, para pagar en diñeiro, en monedas, os impostos. Iso é moi importante. E para pagar a pasaxe sería un aforro de anos, o que teria que pagar un labrego normal, dos que emigran, das familias que emigran, anos, e costaría pagar a pasaxe, e foise abaratando. Porque, bueno, como todo, como moitas cousas, como pasa coa informática hoxe en día, que por os mesmos cartos nos dan máis megas. Pois é igual pasou que a pasaxe. É dicir, no século XX é bastante máis barata, se barata bastante, e tamén se acorta a duración da viaxe, que en principio eran casi que un mes, e despois acaban sendo en 12 días, 14 días, unha cousa así. Ambas cousas diminúen o precio da pasaxe e duración da viaxe. E seguridade, porque a primeira migración iban en barcos de vela. Despois empezase a barcos de casco de ferro impulsados por vapor e logo finalmente por gasóleo. Isto é unha evolución tecnolóxica que tamén dá seguridade e abarata os precios. Ao acortar a viaxe, inevitablemente baixan os precios. Pero é moi caro. Realmente facía falla que a familia forrara ou vendera unha leira ou hipotecara ou algo así, ou recibira axuda de outros familiares que estaban xa en América e que logo lles devolvían os cartos a algún familiar. Porque todo isto era el do ut des.
el dou para que me devolvas. Non se regalaba nada. Entón, había que devolver sempre o que se recibía, inevitablemente. Se queres algunha outra aclaración sobre isto? Non, gracias. Hola. Bueno, a min hai unha cousa que me chama a atención, non? Que non nomeas nada da emigración galega a Portugal, ou viceversa, os portugueses aquí. Sí. Que ese tipo de relacións que hai, non? Non o clásico a América, non? Sempre. Entón, que tipo de gastronomía se facía ali, que relación tiña coa Galiza, e viceversa, non? Sí, bueno, extrañar, nunha hora e cuarto falei de un montón de cousas, o sea que para poder falar de migración a Portugal ou a Castela ou a Cádiz, os cadistas, des que fala José Antonio Durán, por exemplo, que todo o mundo pesqueiro de Cádiz foron galegos, fundamentalmente, ou a Perú, que tamén. Bueno, tiven que tratar moitos temas e moi por riba, e entón Portugal quedounos fora. Pero merece a pena falar deso un pouco, porque hai algúns traballos e algúns libros e unha exposición mesmo sobre a migración galega a Portugal que chamase a migración silandeira, unha cousa así, porque foi moi importante, pero moi pouco perceptible. Así como a América era moi rechamante e visible, e a de Castela tamén, a de Portugal quedou invisibilizada e era masiva. Foron dúcias de miles de galegos os que emigraron a Portugal, particularmente ao Porto e mesmo a Lisboa. Bueno, os augadores de Lisboa e do Porto eran galegos, case que todos, controlaban o gremio. E na restauración, nos restaurantes, os galegos, os cociñeiros galegos, aí sí, eran homes ou tamén mulleres. Homes e mulleres foron moi importantísimos na gastronomía portuguesa, traballando en restaurantes, en casas de comidas, masivamente. Ainda hoxe queda esa tradición e hai aínda moitos descendentes de galegos en restaurantes portugueses, en lisboetas ou de Oporto ou de outras vilas. É dicir, foi moi importante esa emigración, pouco visible e en particular orientada a profesións modestas ou tamén a hostalería en xeral, en pensións, en hostais, en hotéis, despois, e no sector da restauración, a presencia galega é das máis importantes que viveu Portugal. Hai un licor en Lisboa que o fixeron galegos, un licor moi típico ali, sabes? Un licor moi típico que levaron os galegos, que produciron os galegos ali na parte bella de Lisboa. Contesteis che ao que querías saber ou... De portugueses a Galicia? Pois tamén, efectivamente, ou moitísimos portugueses que viñeron a Galicia. Iso está menos estudada. A migración portuguesa en Galicia está menos estudada que ao revés. Pero foron moi importantes no sector da construcción e na hostalería tamén. En fin, que houve tamén, e siga habendo, unha presencia portuguesa en Galicia migratoria moi relevante. E hoxe en día, incluso en Pontevedra, por exemplo, hai moita migración portuguesa, xunto coa sudamericana e con a dos países do leste, é un contingente bastante considerable. Sí. Portugal está moi presente en Galicia tamén migratoriamente, e ao revés, o sea que hai moita interacción. Sí, Xavier, sobre iso de Portugal, o fío de que comentache ao principio, moi ao principio da exposición, sobre o tema das hortas, que cada casa aquí en Galicia ten unha horta,
que iso se pode ver e ainda facía esta reflexión esta pasada Semana Santa. Estiven en Portugal, estive en Vila do Conde, en Porto, en Maia, cada vez que vou moi habitualmente do norte de Portugal, e sí que se pode apresar unha continuidade co norte de Portugal até o Mondego, máis ou menos até Coimbra, no sentido, eu chamolle cidades rurais, é dicir, que isto só se ve aquí, só se ven en Galicia, no norte de Portugal, esas cidades nas que no centro da cidade podes ver unha casa cunha leira ao lado, cunha horta ao lado, é dicir, é algo moi típico daqui. Un pasea polo Porto e de repente pois ve unha casa, en vez de ver un edificio, ve unha casa cunha horta. Bueno, sí que me gustou moito iso, non? Esa aclaración. Hai un predominio moi grande da vivenda aillada, galega. Aillada, sí. Logo, que si feísmo, que si non sei que, pero son visións estéticas urbanas. Pero o feito é que hai moitísima xente que tenga conseguido a propiedade da vivenda. Inda que non sexa arquitectónicamente algo demasiado lucido. E iso é importantísimo, que teñan unha casa propia, incluso unha casa singular, non de pisos, porque a xente tardou tempo en aceptar esa vivenda en vertical e gusta máis a horizontal. E por iso hai unha conurbación en Galicia, hai unha única cidade que vai dende o Tui, dende o final de Galicia ata Viveiro e Ribadeo. A cidade atlántica é unha casi que non deixa de haber casas en toda esa orla atlántica galega. E iso como foi posible? Por qué? Bueno, pois non hai unha resposta da socioloxía ou urbanismo, pero eu aventuro que tivo moito que ver coa pequena propiedade minifundista de que a xente tiña leiras e as convertiu en solares por toda Galicia. Entón, aí en esas zonas onde se concentra a poboación galega, sin duda ninguna, un valeiro do interior, a xente tiña leiras e aproveitou para hacer casas. E as foi facendo durante toda a orla tal. E hai moi pouco between, moi pouco espazo entre casa e casa. E por iso en Galicia é tan difícil andar en coche, porque hai unha limitación de velocidade por debaixo de 50 km por hora nas estradas rurais e incluso nas retas. E dice, pero como coño nesta reta pon límite a 50? Oiga, porque está flanqueada de casas e os da Dirección Xeral de Tráfico saben que se un lle dá unha atropella a unha persoa a 40 ou 50 por hora, pois a manca, pero se atropella a 70 ou a 90, a mata. E entón é para protexer a poboación. E esos límites de velocidade que son tan usuais en Galicia, en rectas, débese a eso, a que hai vivendas por todas partes, o cal tamén plantexa un problema tremendo porque é moi caro e difícil levar dende a rede eléctrica, telefónica e hoxe en día o internet por cable por toda esa población tan diseminada por Galicia. O feito que tamén se debe a abundancia de auga. En Galicia hai tanta auga, esa riqueza que temos, cando está desertizándose o mundo, esa abundancia de auga fai que a población fora dispersa dende os celtas. Florentino López Cuevillas, cando fala da civilización céltica en Galicia, menciona eso, como es populi galegos, os tribus diferentes, non hai unha gran concentración de población na época castrexa, nin nunca. E incluso as cidades galegas son reducidas de poboación porque hai a posibilidade en todas partes da abundancia de auga, que é un recurso imprescindible para asentar vivendas, aldeas, por iso hai tantos núcleos de poboación en Galicia, que creo que son superiores a toda España, non? Esa dispersión ten contrapartidas obvias para conectar todo eso e racionalizalo, entre comillas, e ao mesmo tempo é unha opción de que a xente ten unha vivenda e unha leira e unha horta e unha independencia e unha calidad de vida que dá todo eso, frente a vivir nunha barriada urbana. Hai unha diferencia. E isto tamén ten que ver moito co minifundio. E eu rompo unha lanza a prol do minifundio, vituperado polos economistas convencionais. O minifundio está atraso, non é productivo, non é rendible, non se pode traballar polo mercado. Eso é un modo de velo, pero hai outro. O minifundio significa tamén policultivo de subsistencia. É dicir, que a xente ten recursos en gran medida autoproducidos. E autoproducidos de que maneira? É dicir, son de cercanía, orgánicos, paraecolóxicos, de
todo se recicla, todo é orgánico, todo se reutiliza. O paradigma desto, e dá un pouco de vergonza, pero é o somier utilizado de porta na entrada da leira. Todo se reutiliza, mesmo os somieres reconvertidos en portas de entradas leiras. Todo se reutiliza, non se tira con nada. Mesmo o pan, cando empeza pan de millo, que se facía para 13 ou 15 días, cando empezaba a apodrecer, a poñerse valorento pola humedade, se recomía. Se daba ese anaco de broa a veciña que iba a enfornar, se volvía a enfornar ese pan xa valorento, semipodrido, ao requentar se saneaba e se comía despois. Ou se botaba esmigado no caldo, que, bueno, algo de penicilina tería eses fungos do pan tal. Todo se reutilizaba, non se tiraba nada. E, bueno, o pan ao chan, isto de o pan se bica e se dá na man, e se aproveita cando cae o chan. Todo se reutiliza, se reaproveita, e todo era, como indico, orgánico, reciclable, ecolóxico. É dicir, que hai unha conexión sorprendente, imprevisible, entre ese vello sistema de producción agrícola minifundista que democratiza por completo a propiedade rústica en Galicia, que fai que a maior parte da xente teña algo, non que caer morto, e vivir. Cando hai outros sitios non teñen nada de nada, iso que decía Marx, de que o proletariado non ten nada que perder máis que as súas cadeas. En Galicia ten algo máis que perder. Tamén iso explica parte del conservadurismo de Galicia e de certas opcións políticas. Bueno, en fin, que o minifundio, visto nunha perspectiva moderna, ecolóxica, etc., é absolutamente rescatable e que permitiu un nivel de ben pasar ou de aceptable pasar pola vida a maior parte dos galegos que me parece defendible e real. Máis preguntas? Boa tarde. Mira, eu estuve atento a ver se facías algunha diferencia a máis da do peixe, que claro, está clara, entre a dieta da costa do Cantábrico e sitios como as rías e o interior de Galicia. Se nesa dieta hai moita diferencia, influiu incluso en que decían que os mozos do norte eran máis altos, ou non influiu tanto, non había moita diferencia. Podías a min aclarar un pouquiño este tema? Gracias. Algo podo decir. Hai Galicia internamente heteroxénea. Non hai unha única Galicia, hai diversidade de Galicias. Unha das características positivas do país é a diversidade de todo tipo. Bisbarras, parroquias, mesmo vitidiversidade, é dicir, que hai caíño nun sitio, treixadura noutro, albariño noutro lado. As patacas, hai variedade enorme de patacas. Hai biodiversidade, vitidiversidade e gran diversidade humana entre diversas comarcas da Galicia central, da Galicia do norte, cantábrica, da Galicia das Rías Baixas, etc. Entón, isto, evidentemente, ten que manifestarse tamén na agricultura, na gandería, na alimentación e na pesca, posibilidade ou imposibilidade de practicala, obviamente. En xeral, por exemplo, estudos de Pejerto Saavedra revelan que durante moito tempo a dieta do interior era mellor que a da costa, para sorpresa pública e notoria. As explotacións de Lugo, de Lucense e de Ourense eran bastante máis potentes en gandeiría, en vacún, gando vacún, por exemplo, e outras formas de gandeiría. E isto daba unha potencia ás zonas do interior. A costa, en cambio, tiña peixe, pero o peixe non valía nada, nin siquiera na mentalidade colectiva, porque no imaginario social vinculado á alimentación, isto comento en Alume Manso, o peixe é unha proteína de baixa calidade,
se pensaba. Non, así como a carne alimenta, se pensaba, non? Que alimentaba vigorosamente, carne cría, de un refrán, un dito. O peixe non, o peixe era máis lixeiro, é un alimento que Pierre Bourdieu, o sociólogo francés Pierre Bourdieu, no libro La distinción, tan importante para a filosofía e socioloxía, ele menciona que ten ese carácter de alimento marcado polo xénero femenino. É un alimento propio para sexo débil, na mentalidade da xente, para as mulleres que non necesitaban esa proteína que necesitan os homens, vigorosos, fortes, eso forte. E incluso na carne hai tamén este carácter de xénero, un zanco, unha pata de carne, unha costeleta boa e tal, era masculino, que só os homens comen, decía Pierre Bourdieu, con todos os maxilares, virilmente. En cambio, as mulleres comiscan un bisteciño, unha carne, apartando as nervios, delicadamente, cousa así. Isto está absolutamente metido na mentalidade popular e con das carnes diferentes según o xénero. E peixes, carnes, esa contraposición é flagrante. O peixe se consideraba que era un pobre alimento, un precario alimento. Non alcanzaba ni moito menos os prezos nas prazas que a carne, que as carnes varias, ni por suposto as galiñas ou pitas. E o soño dos mariñeiros era comer carne. Era o chamado o marisco de Cortello. No Cortello, o marisco era o porco para un mariñeiro. E, de feito, Mandianes Castro, outro antropólogo menciona nun dos seus libros como as comidas de excepción, as grandes comidas da festa do patrón dos mariñeiros eran case que sempre con carne, con porco, non con vos peixes máis valorados, que podían ser, algúns tiñan máis cotización, igual que os mariscos, que ninguén daba nada por eles, que non se podían vender apenas, salvo os percebes non valían nada, e as vieiras se valoraban, e que máis, as cigalas e langostas, eso sí, as langostas sí. Iso alcanzaba unha cotización, pero a maior parte do marisco non valía nada, de feito a xente abonaba as terras con percebes, e tamén con outras cousas. En fin, que o peixe non se valoraba como alimento masculino, restaurador, potente, e nin alcanzaba unha cotización, e se comía porque non había outra cousa de pobres, peixe de roca, e pouco máis, non? Entón, isto marcaba moito a dieta respectiva, como a propia imaxe na mentalidade colectiva, no imaginario, de como se alimentaban uns e outros. E en datos máis concretos de quen podía estar mellor ou peor alimentado, en xeral os mariñeiros probablemente estarían peor que os labregos do interior durante moitas décadas. Por exemplo, os labregos do interior en moitas zonas van calzados con zocas. En cambio, na costa, observaredes, fixadevos nas fotografías que hai, etnográficas, como hai cantidad de xente descalza no litoral, entre os homes e, sobre todo, entre as mulleres e os nenos. Van descalzos. No interior, en cambio, frecuentemente nas feiras, por exemplo, ou polas corredoiras, van con zocas. Hai unha diferencia de calzado que indica algo. E de roupas tamén. O mariñeiro desfarrapado, o mariñeiro pobre, pois era moi común porque o peixe alcanzaba moi pouco prezo e porque, ademais, había un patrón que se quedaba con a maior parte da pesca e o mariñeiro quedaba con quiñón e con a parte menor, non? En fin, había moita pobreza no mundo do mar, probablemente máis pobreza e por consiguiente peor alimentación que no interior durante décadas, ata que se produce a revolución dos mariscos e do peixe en xeral. Hoxe en día vale máis o peixe que a carne, se invertiron as cousas, como se invertiu a visión do corpo. Antes os pobres estaban delgados e os ricos gordos, e hoxe en día os pobres están obesos e comen alimentos ultraprocesados e grasas trans, en tanto que os ricos
fan fitness, van ao gimnasio, toman alimentos light, están moito máis delgados. Ao revés, pois igual pasa antes, en certa medida, entre a población costeira e a población do interior no que se refire a calidad de vida, nivel de vida, estatura, dieta e demais, alimentación. Non sei se contesto. Vale. Eu non sei se o que che vou a facer é unha pregunta, pero gustoume moito como representas o que foi a inmigración, porque dá unha visión, a inmigración, a máis a vida en Galicia histórica, porque dá unha visión moi separada do que normalmente se dá, que é unha visión casi victimista e desesperanzada e demais. Creo que de alguma maneira contribuye de unha maneira moi positiva á identidade, a repensar as nosas identidades e as nosas posicións con respecto ao mundo, tanto históricamente como espero que eso tamén poderá axudar a vernos hacia o futuro. Sin duda, hai unha correlación entre esa visión máis positiva e máis optimista que veño de mencionar que a victimista tradicional, de enfatizar a miseria, atraso, fame, su desenvolvemento. E tamén ten que ver coa autoestima, porque a xente, non é casual que os vascos, que son bastante ricos, os cataláns, teñan precisamente unha defensa da lingua e da súa identidade moi vigorosas, en tanto que en Galicia a cousa vai bastante peor. E ten que ver con que a mocedade, a xente, a población en xeral, teña autoestima. E a autoestima ten moito que ver con que as cousas vayan medianamente ben, con que esa comida, con que esa calidad de vida no país, non haxa que buscar esa vida fora para sobrevivir. Ten que ver bastante con eso. Entón, esta visión do pasado que suscriben os meus colegas, Ramón Villares, Ofelia Rei Castelao, Pejerto Saavedra, que é unha visión de conxunto, que eu resumo e expoño, creo que por primeira vez, en Ben Mantidos, moi resumidamente, pero hai ese cambio copernicano na interpretación do pasado de Galicia da historiografía actual, avalada por todos os que están en exposicións na universidade. E iso anima e é esperanzador, como tamén o é o feito de que Galicia hoxe en día este no promedio das rexións das comunidades españolas. Galicia estaba no antepenúltimo posto das 17 comunidades autónomas hai 30-40 anos e hoxe en día estamos na mitad, no promedio. É un cambio radical. Entón, en Produto Interior Bruto, en calidad de vida e demais, aparte de ese refugio climático ainda por riba, ora coa sequía que hai polo sur e cos calores excesivos, isto mellora moito as condicións de posibilidade de Galicia e, por conseguinte, tamén o ánimo que sinte a población e a xente nova, é un país bastante interesante. Aquí se come ben, a xente ten unha alta valoración da dieta propia, por certo, que nos fai resistir un pouco a dieta non santa, el fast food, máis que en Cataluña, porque a xente está moi querenciosa da comida típica do país e a comida, a gastronomía galega é un dos motivos de valoración por parte dos turistas de Galicia, sobre Galicia, xunto coa paisaxe, a belleza da paisaxe, a praia, o sol relativo e a gastronomía. Segundo motivo de visitas a Galicia, que é unha forma de exportación in situ a todo o turismo. E esa gastronomía galega funciona moi ben. A xente está contenta con a comida que temos e con esta industrialización que está aparecendo hoxe en día, como digo, silandeiramente, Galicia se está industrializando e de forma punteira en moitos sectores. E hoxe en día, a renta per cápita dos galegos está no promedio do Estado, un cambio radical. E, hai un déficit con respecto á valoración do idioma, por exemplo, na que houve avances importantísimos, pero tamén iso ten que ver coas opcións políticas. Galicia vota desde hai moitos anos a unha opción política que non revela especial entusiasmo pola defensa da lingua e, sobre todo, na escola, onde hai maior problema.
Respecto ao que decías, non sei se tenho vocabulário suficiente para falar no galego, mas vou tentarlo porque estou estudando. O que dixo non agora do tema ese, o estudar o galego é moi... Resulta-me curioso o feito de que moitas veces pola calle ou pola rúa, ou os medios, di que o galego ten que sentir orgulloso do seu idioma, promoverlo, pero logo non vexo a realidade, porque ao estudarlo vemos moitas páxinas que non funcionan, páxinas que están promovidas por Ministerio de Educación, moitas cosas cando faz o examen dos Elgadous, por exemplo, con informacións que están desactualizadas. Entón, o que comentaba a compañera é moi importante do que dices agora desas novas perspectivas, porque realmente vexo que é así, o que quere decirse non o percibo na sociedade, que sim ten orgullo de moitas coisas. Vexo ao revés, que como a xente, bueno, sí, non sei, sempre falan así, menos de los mismos, como se fueran menos que España ou que outras comunidades, ¿no? Sempre así, comentaronme que por eso falase moito así, filliña, como nos diminutivos, ¿no? Filliña, pobrinho e tal, porque é así moi apenado, ¿no? Non é unha crítica, ¿no? Estou comentando porque, claro, intereseime polo idioma e pareceme interesante defenderlo, porque penso que non se o fan como outras comunidades, mas non vexo reflexado na sociedade do día a día, de realmente tener o interese de falar o galego, de poner en evidencia todas as cousas moi importantes que falaches na ponencia, non? Efectivamente, o que dice é unha constatación real. Eu creo que ten que ver coa propia autopercepción colectiva que temos os galegos de Galicia, que ten que ver coa antiga visión que veño eu de contrapoñer aquí, con outra visión. O que pensa a maior parte da xente é que Galicia é unha peniña cheo de feísmo arquitectónico, un sitio de migración, de pobreza, onde non hai, a xente nova emigra a Estados Unidos, antes, ahora xa non, onde pode, aquí non se pode gañar a vida, e a historia é unha pena, a historia de Galicia, o pasado noso, aquí pobreza, miseria, incultura. Esa visión mainstream actualmente en Galicia, aínda. O que eu conto é a nova visión, que non está divulgada. E que, bueno, con esa visión mainstream, que é bastante coherente, que a xente non teña paixón por defender o propio, porque o propio non ten gran valor. A xente defende o que vale, e o que vale incluso o que costa. Por exemplo, os ricos, a nobreza históricamente, incluso a xente que se chamaba antes de calidade, a xente de ouro frente a xente de bronce, que diría Pardo Bazán, esta xente ten moita memoria. Incluso antes pagaba cronistas para que fixera as raíces da familia, verdad, antepasados, todos, tiña unha gran memoria histórica. En cambio, un emigrante dos que marchaban a América, cando lle preguntaban o apelido segundo do seu avó, non sabía. Porque para que se vai acordar dos antepasados próximos cando todo é miseria e pobreza e o que viviu foi escasez relativa, pareceulle, sobre todo cando chega a sociedades máis prósperas e máis modernas. Hai esa desvalorización sobre aquilo que se ten pouca estima. E iso explica ese desalento que existe e ese pouco vigor na defensa da lingua e cultura galegas que existe. Por exemplo, en Cataluña, eu sorprendíame que houbera voluntariado da lingua. Entón, había moitas persoas que sabían filoloxía catalana que daban clases gratis a migrantes ou a persoas que non conocían catalán para integralos no mundo catalán. Isto en Galicia non se fai apenas. Iso era voluntariado e estaba moi extendido. Quer dizer, todos nós
nos sentimos pouco motivados para defender os valores culturais e lingüísticos do país. Hai un certo desánimo. E, bueno, isto pode cambiar. Eu espero que sí, que a xente, igual que está cambiando o mundo da relación dos homes e mulleres, na medida en que as mulleres adquiren os dereitos que os homes, está cambiando radicalmente, é un cambio, probablemente o maior cambio dende as sociedades, de que se extinguiron as sociedades de cazadores e comezou a agricultura co neolítico. O cambio máis importante na historia da humanidade é a revolución feminista. Hoxe en día, as mulleres están acercándose en dereitos aos homes, e cousa que é unha conquista dos dereitos humanos, para empezar. E, bueno, isto se fai con moitas dificultades, contra a mocedade hai tamén moita hostilidade, e contra unha sociedade patriarcal predominante. Entón, ninguna loita se consigue triunfar sin vencer inercias e con tradicións sexistas. Pois coa lingua e cultura pasa algo parecido. Aquí hubo unha vanguarda, un sector social de clase media concienciada nos anos 60-70 que empezou coas asociacións culturais e un nacionalismo activo, aunque tamén moi sectario e con problemas, e que, bueno, impulsou o avance e conseguironse cousas. Hai unha lei de normalización lingüística e hai outra lei posterior do PP que restrinxe nas escolas e en máis sitios. Bueno, entón, o futuro da cultura e do idioma de Galicia será o que queiramos os galegos e as galegas. Entón, bueno, a ver se ese novo panorama que vivimos hoxe, máis estimulante, mellor, tanto en cuestións de xénero como en cuestións económicas, nos anima a todos, e en sensibilidade para estes valores culturais, artísticos, etc. A cultura tamén medra, pois isto nos anima a defender algo un tesouro como é a nosa lingua e a nosa cultura. Bueno, pois nada máis, moitas gracias, Xavier Castro, damos por concluída a sesión.